Se atendemos ao decreto 99/2012 de 16 de marzo da Xunta de Galicia, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, veremos que o servizo de axuda no fogar recoñécese nese decreto da Xunta e defínase como un servizo que ten por obxecto atender as persoas no seu domicilio para facilitar o seu desenvolvemento persoal e a permanencia no seu medio habitual, especialmente naquelas situacións en que está limitada a súa autonomía ou noutras situacións de risco social. Polo tanto, o servizo de axuda no fogar, como servizo esencial recoñecido pola Xunta e de titularidade municipal, ten un obxectivo clave na nosa sociedade, pois restablece a autonomía das persoas e evita situacións de desarraigo. Un obxectivo que, ademais, adquiriu un valor incalculable durante a loita que aínda estamos librando contra a pandemia. Agora, máis que nunca, é fundamental tamén en Vigo deseñar políticas públicas que blinden os coidados. En esa tarefa, a voz das traballadoras do servizo de axuda no fogar debe ser escoitada. Elas, e digo elas porque son, na súa inmensa maioría, mulleres, representan o eslabón máis feble. Son, de algún xeito, como algunha delas ten dito, as temporeiras da dependencia. Pero esta condición de vulnerabilidade pode mudar. E pode mudar no Concello de Vigo. Só depende da vontade política do goberno local. Nestes momentos está aberto o proceso de licitación para a xestión deste servizo durante os vindeiros 5 anos. Por iso, creemos que antes de adxudicar a unha empresa a xestión deste servizo é prioritario escoitar as demandas das representantes sindicais no servizo de axuda no fogar de Vigo e as traballadoras organizadas na plataforma SAF Galiza. Para a Marea de Vigo, co prego que rexe as condicións da licitación, o goberno local sinxelamente afondou na precariedade, porque ao seguir primando os criterios económicos sobre os técnicos, a hora de adxudicar este servizo a unha empresa concesionaria, esta rebaixa afecta inevitablemente as condicións de traballo do persoal. E mentres isto non se corrixa, mentres isto non cambie, seguiremos vendo numerosos casos de empresas como a Clece, neste caso enriquecéndose a base desas rebaixas. Ese é o camiño da precarización, da inestabilidade, da falta de protección por parte do Concello a un servizo e a unhas traballadoras municipais. Era xa un camiño equivocado, agora, coa crise da COVID-19, é un camiño insostible. Lamentablemente, son numerosos os exemplos das enormes carencias deste servicio e teñenas vostedes recollidas en boa medida no texto da moción que presentamos. Por tanto, eu aquí só quero salientar algunhas que para este grupo municipal e para esta concelleira son cruciais. En primeiro lugar, salarios de miseria. Traballadoras dun servizo de titularidade municipal que son traballadoras en precario, que non chegan, na maior parte dos casos, a fin de mes, ao salario mínimo. Por qué? Pois, en primeiro lugar, porque a Xunta de Galicia leva dende 2012, dende a publicación do decreto 99/2012, ao que me referín ao inicio da miña intervención, polo que se regula, se recoñece o servizo de axuda no fogar e o seu financiamento. Leva dende entón sen actualizar a cantidade por hora de servizo recoñecido aos concellos, é dicir, a Xunta destina aos concellos só 9,7 euros por hora de SAF recoñecido. Non é de recibo, non é sostible. Por iso, o primeiro acordo que propoñemos nesta moción consiste en instar a Xunta de Galicia a actualizar e a aumentar esta cantidade necesariamente. Mais tamén, no que compete ao goberno local, non son de recibo contratos de moi poucas horas, tan poucas e, ademais, desorganizadas que dificultan aínda máis chegar a fin de mes e obrigan, en numerosos casos, a un pluriemprego que a cotío se traduce, como sabemos, en pluriprecariedade. En segundo lugar, a insuficiencia de EPIs foi flagrante durante toda a pandemia, pero agora continúa máis alá do estado de alarma. E se existe unha nova onda de COVID en Vigo, non podemos permitirnos que continúe a desprotección. As máscaras necesarias, as luvas, teñen que estar garantidas para cada servizo. E o goberno local ten que vixiar, controlar e ser garante de que se cumpren as condicións. En terceiro lugar, tendo en conta os salarios insuficientes e os contratos inestables que padecen as traballadoras, o goberno local ten que recoñecerlles o dereito ao estacionamento, ao aparcamento prioritario mediante, por exemplo, unha tarxeta municipal ou sufragado pola empresa para que as traballadoras non se vexan obrigadas a unha perda de ingresos cando estes son xa exiguos.
E, por último, quero incidir en que o Goberno local controle a distinción clara entre as funcións do persoal de cuidados, que conta coa acreditación e a titulación correspondente para desenvolver a atención á dependencia, e do persoal de limpeza, para garantir así un funcionamento do servizo sen sobrecargas nin abusos por parte da concesionaria.